Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información. Hoxe, xoves, día 29 do mes de maio, imos a falarlles na radio e na televisión municipal de Cerceda de un pleno, porque hoxe hai pleno ordinario ás 9 da noite. Falaremos tamén da Poseidon Race, desa carreira de obstáculos que haberá este sábado no recinto do Acevedo, entre toda esa zona, no Acevedo, Parque Acuático, Xardín Botánico, Paseo Fluvial, etc. Se celebra a Poseidon Race con 1000 inscritos. Falaremos tamén da gala de patinaxe que terá lugar este sábado tamén pola mañán e do contacontos que haberá o domingo. Precisamente este sábado tamén haberá unha furgoneta, unha food trucks de Galicia Sabe Amar, no Acevedo. Falaremos de festas que haberá, as máis inmediatas que haberá xa neste próximo mes de xuño, que comeza este domingo, e falaremos de axudas á natalidade que foron convocadas, dos campamentos de verán que o luns abre o plazo para anotarse, e de un curso de manipulador de alimentos que se celebra a próxima semana aquí en Cerceda. Dende este pasado martes se suspenderon as queimas agrícolas e forestais. Este sábado hai un homenaxe ao cura don Albino Verdía e lembramos que mañán venres é recollida de residuos voluminosos porta a porta. Tamén o luns comeza a comunicación das cachelas do San Xoán no Concello. Por último, nos deportes saberemos xa cales son os encontros pendentes para esta fin de semana, os poucos que quedan, Copa, tanto nos equipos xuvenil, cadete como no equipo femenino, e no tempo para mañán hai certa inestabilidade que traerá algo de nubosidade, aínda que as temperaturas seguirán sendo altas en gran parte de Galicia. Comenzamos falándolles de un pleno, porque na xornada de hoxe xoves, os que nos sigan no informativo de mediodía, incluso a noite, poderán ver en directo na radio e na televisión de Cerceda, e se queren tamén por internet, no nosa canle de YouTube TV Cerceda, poderán ver en directo un pleno hoxe xoves ordinario. Pleno ordinario que será ás 9 da noite no Salón de Plenos do Concello, e que, como decimos, será retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. Como puntos no orden do día, o primeiro será a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito e o segundo punto será a aprobación de modificación das bases de execución do orzamento xeral prorrogado para a concesión da subvención nominativa. Tamén haberá, no apartado de fiscalización e control, haberá dación de conta de decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. Insistimos que o pleno será hoxe ás 9 da noite. É un pleno ordinario que se celebra no Salón de Plenos. Mais temas da actualidade municipal. Imos a falarlles da Poseidon Race, porque este sábado, pasado mañán, día 31 de maio, terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race, donde teñen inscritos 1000 deportistas, todo un récord de participación. Xa ás 11:30 da mañán haberá o primeiro Cross Poseidon Race, pero despois o que a Poseidon Race propiamente dita, a proba de obstáculos, comenzará a partir das 2 da tarde, xa donde os atletas, os deportistas élites, se poñerán en marcha. Esta proba, a Poseidon Race, se aqueles que se acheguen á zona poderán comprobar como xa está prácticamente colocados todos os obstáculos, todas as probas que teñen que ir pasando por toda esa zona, con merchandising, con o nome particular de cada unha das probas, todo un gran traballo elaborado pola OCR Cerceda, a cargo de Álvaro Sánchez e os seus colaboradores, que prepararon todo para que sala o mellor posible. O día, ademais, vai a acompañar. Esta Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa en categoría élite. Nesta categoría van a estar os campeóns de España, campeóns de Europa e algún outro atleta tamén chegado do resto do mundo. Así, durante a tarde irán pasando dende os élites, o starter, hasta os populares, que irán percorrendo estes obstáculos para rematar no parque acuático, no kamikaze, no tobogán grande, e aí recoller o tridente de campeón da Poseidon Race. Será, insistimos, este sábado.
Falamos da gala de patinaxe, porque tamén este sábado, pero pola mañán, dende as 10 da mañán a 1 da tarde, na Polideportiva de Cerceda, terá lugar a exhibición das escolas de patinaxe dos concellos de Frades, de Abegondo, de Culleredo e de Cerceda. Durante toda a mañán, dende as 10 ata 1, haberá probas puntuables para despois facer entrega de premios e medallas. Todo un espectáculo deportivo, pero tamén, en este caso, estético, para a exhibición das escolas de patinaxe o sábado pola mañán de 10 a 1 na Polideportiva Municipal. Falamos tamén, en este caso, despois de patinaxe e despois de a Poseidon Race, imos a falarlles de que, en este caso, aproveitando tamén o sábado, dende a Xunta de Galicia van a ter ali no recinto do Acevedo unha furgoneta de Galicia Sabe Amar. Será no Acevedo durante o sábado. Unha das food trucks que teñen a Xunta estará no Concello de Cerceda no Parque Acuático e nos seus inmediacións de 3 da tarde a 8. Galicia Sabe Amar é unha campaña da Xunta que nace para animar a ciudadanía a través de consumir produtos do mar, impulsar a súa venda e poñer en valor a labor dos profesionais da pesca e do marisqueo. En este caso, haberá unha food truck que ofrecerá petiscos pensados para a campaña e realizados a base de produtos certificados do mar e da terra. Este sábado, por lo tanto, aproveitando no recinto que tamén é a Poseidon Race, haberá unha das food trucks que estarán no Concello, no Parque Acuático, de 3 a 8. Falámosles agora de festas, porque tamén xa llevamos anticipando, comenzan as festas en diferentes lugares do Concello, non só parroquiais, sino actos festivos, e xa a partir do vindeiro mes de xuño comenzan moitas delas. En este caso, recordar que, por exemplo, o equipo do fútbol do Queixas celebra a súa festa anual, Festa do Socio, o próximo sábado, día 7, que aproveitarán ademais para celebrar ese brillante ascenso a Primeira Galicia. Pero en esa fin de semana tamén haberá máis festas. Festas en Encrobas. 3 días de festas en Encrobas. Venres 6, sábado 7 e domingo 8 son as festas en Encrobas na honra a Peregrina e Santa Lucía. O venres día 6 xa haberá unha gran verbena coa Orquesta Zona Cero. Logo, o día seguinte, o sábado, hai sesión vermú a cargo de Vicio e verbena tamén a cargo de Vicio. Haberá misa solemne a unha na honra Vixen da Peregrina e o domingo haberá de novo misa solemne na honra Vixen de Santa Lucía unha e na sesión vermú estará deluxe. Esa fin de semana tamén hai festas nas Silvas, festas do Espírito Santo na Silva, que en este caso xa serían 4 días. As festas do Espírito Santo comenzan o venres día 6 ata o luns día 8 e comenzan fortes o venres día 6 ca orquesta, en este caso Unión e Fuerza, e a orquesta Olympus. Eso na verbena do venres na Silva. O día seguinte, o sábado, estará tamén a orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto e DJ Bermúdez. O domingo tamén estará, en este caso, a Orquesta Fuego e o luns estará o trío Alborada. O luns, ademais, se destaca por ter lugar esa xantar popular. Pero a medida que se acheguen as datas, pois detallaremos máis o cartel. E logo máis adiante tamén se celebra en Cerceda as festas do San Antón. A Comisión de Festas de Cerceda xa preparou tamén 3 días de festexos para o San Antón, aínda non temos o cartel. Pero tamén haberá esa fin de semana un festival de rock chamado O Son do Campiño. O Son do Campiño será o sábado 14 de xuño en Cerceda, na Avenida do Mesón, donde van a estar estes grupos. Peter Selec, estará Gendevit, estará Reverendo Can, Doctor Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe e Cénzar. Todo un festival de música rock durante toda a tarde, ata ben entrada a madrugada, no Son do Campiño, que será o 14 de xuño.
Máis adiante tamén quedan pendentes as festas de Queixas, que tamén son o 21 de xuño, en este caso aínda tampouco temos o cartel. Cambiamos de tema para falarlles das axudas á natalidade. O Concello de Cerceda volveu a convocar un ano máis unhas axudas para o fomento de natalidade e asentamento poboacional. Se trata de unhas axudas por neno nacido ou por acollemento tamén ou por adopción ao longo deste ano e parte do ano pasado. É dicir, dirixido para aqueles nenos nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e 30 de outubro deste ano. É un pago único de 300 euros por cada neno nacido ou por acollemento ou adopción nesa franxa de data. Segundo aqueles que queiran solicitalo, poden facelo antes do 30 de novembro deste ano, a través do Concello, no rexistro na planta baixa ou a través da sede electrónica. É unha axuda que é compatible con calquera outra establecida polas diferentes administracións públicas. Falamos agora de un curso de manipulador de alimentos, porque o Concello de Cerceda, xunto coa Cámara de Comercio da Coruña, organiza un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carnet oficial o mismo día, dirixido a persoas que estén en paro, que residan no Concello, autónomos ou traballadores de empresas locais. Vai a ser o venres día 6 de xuño, o venres da próxima semana, 6 de xuño, de 9:30 a 2:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É un curso gratuito, pero as plazas son limitadas. Poden inscribirse no teléfono do Viveiro de Empresas, que é 881-981-553, ou a través do seu correo electrónico viecerceda@gmail.com. Este próximo luns abre o plazo para anotarse os campamentos de verán que o Concello de Cerceda organiza tanto en Cerceda como na Silva para nenos escolarizados de ata 14 anos. Se ofertan 5 quendas, a primeira xa iría do 23 de xuño, o 4 de xullo e a última quenda sería do 5 de agosto o 19 de agosto. O horario é de mañán de 9 a 2, de luns a venres, pero tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros ou de 70 se se colle horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades varias, como poden ser xogos ao aire libre, manualidades, van a facer visitas ao parque acuático, tamén realizarán actividades de cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. O plazo para inscribirse abre este próximo luns, día 2 de xuño, e rematará o 16 de xuño. Hai que facelo no rexistro do Concello, na planta baixa ou pola sede electrónica. Cambiando totalmente de tema, dende este pasado martes, foron suspendidos os permisos de queima agrícolas e forestais en Galicia. En este caso, dende o pasado martes 27 de maio, quedou prohibida en Galicia a queima de restos agrícolas e forestais por parte de particulares ata novo aviso. En calquera caso, todos aqueles que xa tiveron solicitado algunha queima tamén queda anulada, non poderán xa facer estas queimas ata novo aviso. Mais temas, este sábado, día 31 de maio, un grupo de veciños, tanto de Cerceda como tamén de Ordes, organiza unha homenaxe ao cura don Albino Verdía, que é ademais cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín, un acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da igrexa de Queixas. A partir das 4:30 da tarde actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Outro tema, este próximo venres mañán hai unha recollida de residuos voluminosos porta a porta. Todos os últimos venres de mes o Concello de Cerceda presta este servizo de recollidas de residuos voluminosos que son aqueles que non poden depositarse nos colectores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características. O Concello realiza os últimos venres de cada mes este servicio a través da empresa concesionaria. Este venres mañán día 30 corresponde e deberán depositarse
hoxe antes das 7 da mañán ou, no seu caso, antes das 7 da mañán, é dicir, non poden estar depositados varios días antes. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou no 619 167 131, indicando o lugar onde van a depositar ese lixo e tamén a cantidade. Este próximo luns abre a comunicación das cachelas do San Xoán. Este próximo luns, día 2 de xuño, abre o plazo para facer as comunicacións para a celebración das cachelas do San Xoán. Estas poderánse enviar por correo electrónico a dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 ou a través do teléfono ou do correo electrónico poden, en este caso, facer a comunicación da cachela do San Xoán. O plazo rematará o día 20 de xuño ás 12 do mediodía, data na que se retirará a listaxe. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, é dicir, do 23 ao 24 de xuño. Fora desa data, deberán solicitar permisos de queima chamando o 012, sempre que non nos atopemos nun período de risco de incendios. Xa nos deportes, a pasada fin de semana, tivo lugar competicións onde a Atlética Silva estivo como protagonista. Foi un gran fin de semana para a Atlética a Silva Ordes, donde os seus atletas participaron en diferentes competicións e categorías demostrando o seu talento, esforzo e paixón polo atletismo. No Campeonato Galego Sub-10 e Sub-12 que tivo lugar na Coruña en Elviña, temos unha campeona galega. Antía Castro López, na categoría Sub-12, foi primeira en salto de altura con un 33, ademais a súa maior marca persoal e campeona galega. Esa é Antía Castro López. E tamén foi 12ª nos 60 metros. Para a súa parte, Jacqueline Cobos Cortinas, Sub-10, na categoría Sub-10, foi quinta en salto de altura cunha marca de 1.01, e a súa mellor marca persoal, e novena nos 500 metros. Noraboa, polo tanto, a estas dúas atletas da Atlética a Silva, que tamén participaron na proba, na carreira popular de Ordes, con moi bons resultados. No fútbol, pois nos imos a parar no fútbol, en este caso, para saber cales son os emparellamentos que aínda quedan pendentes, competición que aínda queda pendente en canto ao fútbol, rematados moitas das ligas, están en Copa. Os juveniles xa están en oitavos de Copa. Os juveniles do Atlético Cercedense están en oitavos de Copa e xogarán en Mera contra o Marino este sábado, a 6 da tarde. Marino de Mera, Atlético Cercedense Juvenil, o sábado a 6 da tarde no campo da Marola en Mera, donde, insistimos, están nos oitavos da Copa Juvenil. En oitavos tamén están os cadetes, oitavos da Copa, e xogan a casa Atlético Cercedense Imperator este sábado ás 4 da tarde no Roxo. E por último tamén aínda disputan a Copa o fútbol femenino Fútbol 7, donde encabeza a clasificación o Atlético Cercedense, que se medirá na casa o domingo a 1 da tarde contra o Marino. Atlético Cercedense Marino o domingo a 1 no Roxo. En canto tempo, este venres será un día de inestabilidade atmosférica. Con esta situación, mañán agardamos ceus máis abertos canto máis a mitade oeste da comunidade. No interior crecerán chubascos treboentos, máis probables pola tarde. Haberá bretemas costeiras ao longo do día, persistentes no litoral norte e noroeste, e as temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas continuarán sin cambios, sendo moi elevadas na mitade sur da comunidade. En canto ao tercio norte, baixarán. Os ventos soprarán de norte e nordés, frouxos en xeral e moderados no litoral atlántico. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción, en falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.